Vale. Hola, boa tarde. Eu son Aida da editorial Polen Edicións. E, bueno, primeiro de todo, sábeme fatal o galego que falo, porque eu vou de novo dicir, comecei a falar galego, eu son galega, pero comecei a falar galego en Cataluña. E agora falo mellor o catalán que o galego, pero bueno, así que perdonademe se non digo cousas que non están benditas ou que sexa. Vou presentar brevemente a editorial para poñer en contexto a publicación do libro e despois pasamos ao interesante ao que vives aquí, que é a conversación con María e con Susana sobre o libro A Casa do Amo, que reeditamos en galego e tamén traducimos ao catalán a editorial. Polen Edición somos unha editorial cooperativa que nos especializamos en pensamento crítico en diferentes formatos, ensayo, literatura infantil e juvenil, cómic, narrativa, poesía e en ecoedición. A ecoedición é unha práctica, unha maneira de xestionar as publicacións que seguindo criterios de protección ao medio ambiente. Digamos que estas son as dous cousas que caracterizan a editorial. Bueno, así para contarvos un pouquiño máis da editorial, como facemos isto da ecoedición? Pois unha das cousas que facemos é a produción local, non? É un dos criterios principais que temos na produción de libros. Isto que quere decir? Pois que, por exemplo, se un libro escrito en galego, en catalán ou en castelán que vais a distribuir no Estado español, imprímese en Eslovenia, duplícase o seu impacto medioambiental. E se imprime en Taiwán, multiplícase por 8. Así que, bueno, isto despois utilizamos papel sempre certificado, cando se pode, 100% reciclado e certificado tamén. Traballamos o tema dos formatos para aproveitar o mellor que non sobre moito papel, con tintas que teñen unha base de aceite vegetal. Non me estenderé máis porque non é o tema, ¿no? Pero un pouco para que podades saber como traballamos. E despois, o tema é que na editorial publicamos principalmente en catalán. E temos algunha cousa en castelán, pero a maioría das cousas que publicamos en catalán. E ata agora destacamos porque éramos a editorial, ou somos a editorial que máis traducimos do euskera ao catalán. E agora, co libro de María, estamos super contentas de ter a María Raimóndez no noso fonte editorial, e con este libro inauguramos unha línea en galego. E tamén comenzamos coas traduccións do galego ao catalán. Así que, bueno, con esta breve presentación da editorial para poñer un pouco en contexto, xa vos paso a palabra a vosotros. A Susana. Moi ben. A Casa do Amo, un análisis do discurso colonial e racista na literatura galega, que é o subtítulo. É un deses libros, bueno, eu fixei unha recensión no seu momento e dixen que era un libro que tiña que ler calquera persoa vinculada ao sistema editorial galego, fose no papel de autora, fose no papel de lectora, decir que temos que ler este libro para un pouco sabernos colocar no mundo e saber en que lugar estamos. Pero tamén é verdade que forma parte dunha serie de libros que para min teñen unha característica común dos que escribe María Raimóndez, que é a súa obra ensaística e a súa obra ensaística ou de divulgación, eu casi diría, porque sempre aproveita, aínda que o mellor este pensando sobre un tema, aproveita para aprendernos, entón eu creo que é máis divulgativa que ensaística. E a min algo que me gusta moito lela, porque nos coloca moi ben sempre a teoría e o lugar no que hai que estar. Penso en Bárbaras, por exemplo, é dicir, penso en libros nos que comezas a ler e dis, claro, isto era así, e que ben o di, eu intuíao pero non o sabía, non? Ou non o tiña claro.
E ademais non ten problema en explicarnos como se non souberamos nada, que eu creo que é algo tamén importante, porque moitas veces sabemos pouquiño. E aquí estamos cunha señora que é moi leída, non? E é moi leída, lee máis, que ten unha capacidade lectora bastante máis ampla que moitas de nós. Eu sempre sinto que vai moi por diante nosa en lecturas, sobre todo en lecturas de temas mellor que nos interesan, e entón, claro, despois nos fai así estas achegas que decimos, ai, que ben xa fixo ela por nós, xa nos fixo o traballo. Ou non? Bueno, non sei. Sí, é así. E a min eu creo que este é moi importante por iso, porque para facer un análise do discurso colonial e racista na literatura galega, primeiro hai que saber, ter clariño, que é o discurso colonial e racista, de que estamos a falar cando falamos diso, para evitar, sobre todo para evitar malos entendidos. E hai aquí un traballo, creo que moi importante, en destilar e en explicar pormenorizadamente, con, pois iso, chegando sendo divulgativa, pero ao mesmo tempo sendo clarificadora e sendo puntillosa na escolla dos conceptos e na explicación das cousas, de que estamos a falar cando falamos de análise de colonial do discurso, cando falamos de teorías feministas de coloniais. É dicir, María o primeiro que fai é colocarnos nun espazo, nun contexto de estudo, e despois lévanos, paséanos pola literatura galega e polos exemplos que ela escolle, positivos e negativos, para que entendamos de que estamos a falar. Creo que simplemente polo primeiro capítulo, os primeiros capítulos do libro, non? Cando se fala, non? De que é a análise de colonial do discurso, solo por iso é necesario o libro, independentemente de que despois continuemos a ler. Vale? E a min era algo que me gustaría que nos comentaras. Como, é dicir, como chegas ti a este tipo a estas lecturas? Eu xa sei que pola trayectoria que tes, pero como chegas a elas? E por que crees importante que nós tamén as coñezamos todas? Bueno, boa tarde, antes de nada, e grazas por estardes aquí, que xa sabemos que o de reunirnos ao redor dos libros ás veces custa un traballo, pero bueno, eu teño que agradecer aquí a Aida e a Polen que apostasen por reeditar A Casa do Amo, e a Susana, aquí compañeira, por acompañarme hoxe, non? E por acompañar este texto, porque penso que estes espazos de encontro son sempre moi importantes e moi nutritivos, non? Estivemos tamén por alá por Barcelona, provincia e capital, bueno, por Lugo e por Santiago, e sempre o diálogo é moi nutritivo para min tamén, non? E ese tamén é un punto de partida deste libro. Así, para empezar xa a contestar a túa pregunta, pois supoño que o impulso de escribilo parte de poñer no debate público unha serie de cuestións que ata agora pois non recibiron atención, penso, polo menos non suficiente atención, e que para min eran importantes pois porque teñen que ver co meu traballo teórico, como, digamos que eu cheguei a estes temas máis pola traducción, que os temas que investiguei durante toda a miña carreira, digamos, académica, e despois pola parte tamén vivencial, non? De, bueno, levar xa dende, non sei, 30 anos, dende o ano 94, vinculada a outros lugares, ollando o mundo dende eses outros lugares que ti tamén coñeces, e que fan que vexamos a realidade que se nos presenta aquí dende outro lugar, non? Coas alianzas noutro lugar. E a partir de aí, pois claro, cando empezas a deitar esa ollada sobre a nosa literatura, eu tamén sempre digo que eu non escollín os textos que están aí especificamente, senón que foron aparecendo como lectora, pois foron caendo cousas nas miñas mãos, algunhas difíciles de dixerir, e bueno, pois a partir de aí foi un pouco callando a idea do libro, como ben dicías, co obxectivo tamén de dar un pouco unha visión sintética sobre as teorías decoloniais, porque sí que aí me parecía que había unha fenda importante, case non hai nada traducido dese corpus teórico, non hai case
ningunha vía para acceder dunha maneira pois así breve, pero abranguente o que son as teorías decoloniais, non? Como realidades teóricas diversas. O que pasa que a mí faime gracia, porque diso de que é unha cousa vivencial, non? Porque evidentemente polas vivencias en Tamil Nadu e o coñecemento desa zona e outras zonas máis en que traballaches, en Etiopía e así. Pero, claro, hai xusto un capítulo no libro que a mí me parece que é maravilloso, que é o de que no que analizas o orientalismo, que hai moita xente na nosa volta que viaxa moito e coñece moitos espazos, pero non muda esa ollada, non? Entón, supoño que aí hai algo máis, non? Que o feito é dicir, a combinación. Claro, o vivencial non é só trasladarse. Claro. O vivencial é trasladar a túa ollada, non? Entón, para min estar en Tamil Nadu é estar políticamente, pois, claro, fixen un proceso mellor un pouco ao revés da xente, porque eu case que me fixen feminista ali, case que, pois, antes mencionabas Bárbaras, que todo o que escribo está atravesado por esas realidades, non? Mesmo o Club da Calceta, que estamos este ano no 20 aniversario do libro, ainda que parece que é un libro que non ten nada que ver con toda esa realidade, si nace dai tamén, porque nace das experiencias de traballar coas mulleres que organizan os seus grupos de axuda mutua, que crean redes de sororidade. Entón, claro, todo iso está aí, ás veces máis explícito e outras veces máis implícito. Pero sí que neste libro era o momento xa, os tempos son chegados de facelo máis explícito e de crear pois unha ferramenta, non? Que ao final é o que pretende ser o libro. É unha ferramenta que eu botei de menos, non ter antes. Eu fixera cando fixen estudos de doutoramento, que ali quedaron, non? Eu precisamente o que analizaba era o discurso racista nas narrativas de expansión das viaxes coloniais portuguesas e españolas. E xusto o problema que tiña era de teoría, non? Porque eu lín as crónicas, lín as viaxes, vía as racistadas, vía todo, vía incluso estructurado ese discurso racista que está aquí moi ben explicadiño, non? A visión pois da outra, a visión da negra, a visión da india, a visión de tal, e case a única lectura a que tiven acceso case na facultade foi o de Edward Said, o orientalismo de Edward Said. E desde a miña propia facultade, o mellor tamén porque non había ninguén que estivera traballando o tema, ninguén, non había, por tanto, un corpus bibliográfico que recomendarme, eu andaba a cegas, é dicir, buscaba eu soa pola miña conta artigos, cheguei a algúns autores, pero moi poucos, porque non tiña quen me guiase por ese mundo. Por iso digo que é un libro importante, porque é esa guía, hai un corpus bibliográfico, é dicir, María sempre o fai, sempre cita compañeiras para que poidamos profundizar si queremos saber máis do tema, e é algo que non tiñamos aquí, e que eu creo que non sei hasta que punto estaba a ser moi traballado, ben traballado, pois desde os espazos académicos, non sei, bueno. E aquí o que fai María é, primeiro, nos explica, non? Un pouquiño en que consiste facer esa análise do colonialismo e do racismo, e despois comeza a revisar unha serie de temas e de tópicos e ver exemplos na nosa propia literatura, entre as nosas propias autoras, no noso canon, de como eso ten presenza na nosa literatura. A min pareceme importante, sobre todo porque ás veces esquecemos, eu creo que temos moi aprendido o tropo de sermos un pobo sometido, non? Un pobo que, como cultura, como lingua, como tal, somos un pobo, pois neste caso, que vive, moitas veces falamos de que España nos coloniza e de que somos unha colonia española, e moitas veces se nos olvida o noso papel con respecto a outros lugares do mundo, non? E se nos olvida, pois, o noso propio racismo. Entón, a mí parece moi importante que o vexamos aquí tamén reflectido a nivel literario para que pensemos sobre iso, porque a idea ven sendo esa, non? Que pensemos un pouquiño o que facemos, o que escribimos, o que lemos, a que lle damos autoridade, a que non lle damos, etc. Non?
Queres falar ti ou sigo ou preguntas unha cousa? No, se queredes, bueno, isto xa o fixemos cando presentamos, creo que eso estaba Gonzalo, entón non hai problema en repetir o exercicio. Bueno, para que xa me coñecedes, quen estivo moitas veces nas miñas presentacións, xa sabe que eu sempre quero que falen os libros máis que falar eu. Entón, con este libro, pois teño aquí un pequeno exercicio para implicarvos e para facelo máis interactivo, ao final, que o que conta. Bueno, non sei se vos animades. Animades vos? Sí, non? Claro, moi ben. Bueno, pois vamos pasar por aquí unhas tarxetiñas. Para debullar así o que estivemos falando, que o mellor é un pouco abstracto a toda agora, para facelo así máis concreto. Son todas diferentes, ou sexa que non... Non copiamos. Sí, nin é un exame, nin nada disto. Bueno, cada tarxeta ten un número, non? Bueno, e alguén ten o número 1? Sí, aí está o número 1, moi ben. E cal é o número 1? A ver, que aparece? Colonialismo interior. Vale. Moi arcaico. Que vos parece que pode ser iso? Xa Susana deu aí boas pistas. Que vos parece que pode ser iso? En certa medida de situación que está xogando Galiza dentro do Estado. Como tal, teóricamente España é unha e indivisible, pero despois os distintos nacións que compoñen o Estado están xogando papeles distintos, non? En ese aspecto non é o mesmo papel que xoga Euskadi ou Cataluña a respecto de Galiza. Galiza, si faz un análise mínimamente suave, por non decirlo profundo, ves que unha parte moi importante das súas empresas e actividades son de carácter extractivo, por un lado, son de enclave, que basicamente o que aproveita son os recursos do lugar, pero que despois o máis importante, que é a transformación do produto que engade valor a parte de postos de traballo, pois faise en outros lados. Celulosa é un exemplo moi claro. Altri iba a ser, bueno, con interrogante, pero iba a ser outro exemplo claro. Pero a explotación, por exemplo, da minería que se leva tempo dende que chegou Feijóo ao goberno, todos non importa que consecuencias teñen, nada do estilo, mesmo abrir minas que no seu momento se pecharon por a incidencia medioambiental, non? Entón, ese aspecto, como vamos ser unha colonia se estamos en Europa? De feito, é un argumento, digamos, de combate contra quen reivindicamos de ter capacidade para decidir noso destino e autodeterminarnos, pero que na práctica non deixa de ser absolutamente iso. O concurso eólico, por poñer o caso no goberno bipartito, foi outro elemento significativo desde calquer punto de vista. É dicir, como os que mandan en este país non tuveron nin un só kilovatio, non? De adjudicación no seu momento. Bueno, se me deixas interromper aí un segundo, é moi interesante o que estás contando, porque precisamente esa é a base da que parte o libro para facer a súa crítica. Ese discurso do colonialismo interior, bueno, se queredes vos ler agora o fragmento do libro para ver si dialogamos, vale, con respecto ao que acabas de dicir. O colonialismo interior, de feito, é un concepto que se utilizou, como acaba de explicar aquí o compañeiro, que se utiliza políticamente, non? E tamén no literario. Bueno, vou ler unha cita de Dolores Vilavedra, que é xa do ano 99, no que se refire á parte literaria, e despois vou ler o que eu escribín no libro, a ver que che dá que pensar. Di Dolores Vilavedra: nos anos 70 instituíuse o concepto de colonialismo interior, que corrixía o modelo clásico de colonialismo e do que Anxo Tarrío partiu para propor unha canle de investigación que dera conta dos trazos temáticos, estilísticos, simbólicos, etc., que comparten un número de obras literarias producidas en países en vías de descolonización. Isto é o que nos conta Vilavedra.
E agora o que falo eu é o seguinte. Como se pode intuir, o entendemento que o contexto cultural e en particular literario galego fixo das teorías decoloniais non foi o dunha ollada autocrítica, senón o dun marco autoexplicativo no que ademais se esencializaron certos conceptos sen entrar a debullar a complexidade destas teorías. Entón, que pasa aí co que acabas de comentar? Hai unha certa contradición, non? Un dos obxectivos deste libro, precisamente, é un obxectivo que eu teño como moi claro, mesmo se hai algún teórico decolonial, como Gros Foguel, que ten bastante relación con Galicia, que é máis permisivo, digamos, con estes usos. Eu son totalmente contraria a que se utilice o concepto de colonización para aplicalo á realidade de Galicia. Hai unha relación de desigualdade co Estado, o sea, todas esas cousas que ti acabas de comentar son totalmente certas, pero o problema, e eso digamos que o libro entra máis detalladamente, o problema de utilizar eses conceptos para unha relación como a que ten Galicia co Estado é que ao final acaba invisibilizando a relación que Galicia como pobo occidental e como nación branca maioritariamente occidental establece coas súas outras. A colonización é un proceso histórico, discursivo, que aínda continúa e que non se pode aplicar a Galicia, porque está, digamos, eses conceptos están feitos para analizar como as metrópoles e as potencias europeas crearon e crean un discurso. Estamos en pleno xenocidio en Gaza, ese discurso segue plenamente presente, non? Como se crea un discurso para poder explotar outros lugares. Entón, no libro hai unha parte na que se analizan os conceptos teóricos para entrar xa nos detalles destas cuestións, e tamén se analiza brevemente, porque non é o seu obxectivo, a realidade histórica de houve unha participación galega na colonización e hai unha participación galega na colonización. Bueno, pois xa vos adianto, sen facer spoiler, que a resposta é sí. Con moitas, bueno, hai moitos exemplos, hai aínda moi pouca investigación feita, pero bueno, aínda estes días está unha exposición na Coruña sobre o Porto Negreiro da Coruña. Aquí en Vigo estaría moi interesante facer algo semellante, onde se descobre, por exemplo, unha exposición que fixeron Cintia Álvarez Palomino e Cristina Botana, na que se descubriu, que saiu na prensa non hai pouco, que os concellos tiñan escravos. O Concello de Lugo tiña un escravo. Cando empezamos a analizar, non, a nosa realidade, ou de onde viñeron as fortunas que construíron as cidades da escravitude. Entón, se ben é certo que algúns deses procesos non beneficiaron, digamos, un suxeito nacional galego, por dicilo así, non podemos negar que mesmo a día de hoxe, pois Inditex segue estando en Galicia, ainda que non alimente un proxecto nacional, sí que a cidadanía nos beneficiamos do seu traballo noutros lugares, non? E da súa explotación noutros lugares. Entón, este é o punto de partida, digamos, é pois esa interrogación sobre a posición que eu chamo gonzo que ten Galicia, que non nega a realidade de explotación que Galicia ten, o que o Estado ten con respecto a Galicia, ni moito menos, pero que sí que nos abre o interrogante da nosa participación xa non nun proxecto colonial, senón en dous, porque temos o Estado español e o Estado portugués, e aí estamos tamén nesa posición gonzo, non? Entón, o obxectivo do libro é interrogar estas cuestións tamén coa perspectiva de tecer alianzas, o sea, non podemos tecer alianzas cun discurso, pois como de Celso Emilio Ferreiro, de irmãos, aí unha cousa abstracta, cando non analizamos primeiro as nosas complicidades, que é o que despois argumenta o resto do libro, non? Que cousas están totalmente presentes na realidade discursiva da creación nacional galega e que teñen pois toda esa vertebración de discurso colonial e racista. Entón, se queredes, vamos debullando así algún concepto máis, a ver se o compañeiro vai aí, non está convencido, pero vale, perfectamente. Para eso está o libro, pero bueno, vamos ver algún exemplo a ver que opinas, vale? Bueno, non sei se tedes así algunha cousa que vos dé a curiosidade. A ver. Poemas mexicanos. Aí estábamos esperando ese tema. Esa cousa bonita. Este é un exemplo moi significativo. Bueno, alguén o mellor sabe o que son os poemas mexicanos, non?
Non vos soan de Tivemos nada. un señor das letras. Non son eses. Sí, son. Tivemos un señor das letras e andou por todas as escolas os poemas mexicanos deste señor e ninguén dixo, e isto igual non é para andar aprendendo a nadie. Bueno, para afondar un pouquiño nesa idea de como en Galicia hai un discurso colonial e racista, a través do literario, pois, bueno, fun, como dicía antes, atopando cousas, non? Na primeira versión, non na primeira edición, sino na versión primeira que eu escribín, antes de que se publicase, atopei un libro que falaba pois de escritores no exilio, bueno, escritores que estiveran en América por distintos lugares. Bueno, pois estiven lendo ali cousas que aparecían e atopei un señor que eu nunca oíra falar del, que tiña os poemas atroces, e dixen eu, mi madriña este señor, menos mal que ninguén sabe quen é, porque era así unha cousa que eu non oíra falar na vida. Claro, cal é a miña sorpresa cando a Real Academia Galega lle dedica o Día das Letras Galegas a este señor que eu citara sin, pois xa digo, un nome así un pouco coñecido. Bueno, ese señor é Florencio Delgado Gurriarán, o que se lle dedicaron as letras non no ano 70, senón agora hai moi pouquiño, non? Entón, claro, tiven que dedicarlle un espazo maior do que inicialmente tiña. Bueno, entonces, os poemas mexicanos forman parte da obra de Florencio Delgado Gurriarán, que foi lido como un autor do exilio mexicano. Bueno, pois, claro, como dicía Susana, pois tivo moita visibilidade. Bueno, agora vou vos ler un anaco dos seus poemas para que consideredes saber. Bueno, o seu poema Rumba inclúe versos tan elocuentes como preta de Recendo Bravo, preta ou preta, teu corpo e todo, berro a chamar polo macho. Preta de Recendo Bravo, tremen as túas conxas e litros que chaman o mouro macho. Brindas o froito do sexo dos teus cadrís na bandeixa femia. Bueno, este hai máis exemplos. Que para min é significativo, non, dentro do marco de análise deste libro, que a Real Academia non considerase que o mellor non era relevante darlle as letras galegas a alguén que reforza o discurso da animalización dos corpos das mulleres negras, a sexualización das mulleres negras, e que contribúe, como moitos outros autores que aparecen no libro, a ese discurso, non? E que seguimos construindo as nosas outras pois a través destes elocuentes versos, non? E que o que fai o libro é intentar que poñamos o foco precisamente nestas cuestións e en interrogar por que damos importancia a outras cuestións e deixamos de lado, non? O facemos o que no ano de Delgado Gurriarán non se falou moito destes poemas, non? Entón, bueno, a proposta tamén da alianza do libro é pensar en todas as rapazas racializadas que temos nas escolas en Galicia, pois ler estes versos non creo que animen moito a que participen da literatura galega, que queiran, a que se interesen, a que queiran escribir en galego. E, bueno, se non facemos este proceso de análise, de reflexión, non, colectiva sobre que cousas damos a ler ou poñemos no noso canon, pois claro, é moi difícil avanzar, non, neses procesos que temos dentro da nosa propia comunidade, pero tamén nas relacións que establecemos con outros lugares. E, bueno, non sei se tedes aí algún outro termo curioso. Eu non teño ni idea do que significa. A ver. A gaitana. Ai, perfecto. Dasme para a gaitana. Dá perfecto porque dá para pasar á parte final do libro, que, bueno, pois como dicía Susana, o libro ten unha parte pois, de teorías, e así unha introducción, unha reflexión, esa parte pois brevemente histórica. E despois ten todas esas análises, pois digamos que eu identifiquei algunhas correntes como o orientalismo, non? Pois a relación coas Américas, non? Todo o tema da migración e como se representa todo iso, a animalización, non? Dos corpos negros, por exemplo. E despois hai unha parte final na que
analizo exemplos de como xa dentro da literatura galega tamén temos obras que nos axudan a reflexionar de maneira crítica e que nos dan, digamos, outras bases e outros exemplos de como podemos relacionarnos coas nosas outras. E é certo que, igual que na parte, digamos, crítica, hai obras que podemos pensar, bueno, isto era unha cousa de antes, non? O Florencio Delgado Gurriarán era un señor pois, que xa donde vai. No, hai obras tamén moi recentes que nas que seguimos vendo pois, todo ese discurso colonial. E na outra parte tamén acontece o mesmo, o sea, non podemos pensar que estas reflexións coloniais son algo recente, senón que tamén temos obras bastante, bueno, con xa un certo tempo, nas que a visión era totalmente distinta. E esta da Gaitana, precisamente, pois é unha delas. A Gaitana, bueno, o texto chamase Gaitana Alba, é un relato de Antón Áviles de Taramancos, a quen tamén lle deron as letras galegas, por certo, do ano 89, que publicou unha nova crónica de Indias. Bueno, eu poño como un exemplo de precisamente de como relacionarnos, non? Cunha ollada crítica sobre estas relacións coloniais. Bueno, o relato parte duns feitos históricos, pois a Gaitana era unha líder dun dos povos dos Andes, do que sería hoxe Colombia. Bueno, pois no ano, a ver, bueno, mirar, creo que no 1539 a 1540 liderou a maior revolta indígena contra os españois, provocada porque bueno, chegaron ali uns colonizadores e querían negociar con este povo e negaronse a negociar con ela porque era unha muller, que esta tamén é outra exportación dos patriarcados, non? Entonces, bueno, pues ela e o seu povo negouse e o que fixeron foi asasinar o fillo, non? Entón, esta revolta toda foi como provocada por ese asasinato do fillo da Gaitana. Entón, o que fai Áviles de Taramancos é moi interesante porque non se apropia da voz dela, el crea un relato sobre estes feitos, pero faino dende a voz do colonizador, do Pedro de Añazco, creo que se chama, que foi quen asasinou o fillo da Gaitana. E segundo as crónicas, este señor foi capturado, quitaronlle os ollos, bueno, tratárono como se fose un animal, non? Vistos os relatos anteriores da outra parte do libro, pois seguramente sería habitual poñelo pois, como un heroe que foi ali, perdeu a vida, bueno, este tipo de relatos que son os habituais que vemos na literatura galega en canto a esas épocas coloniais. E aquí o relato que se fai é ao revés. Áviles de Taramancos aproveita esta figura del para reflexionar sobre como el realmente era o animal. É un relato no que el, a través desa tortura física que padece, acaba recoñecendo que realmente os bárbaros son eles, que van ali a asasinar xente, que van ali pois, a facer un proceso colonizador, non? Pois iso, como recoñece a súa... É como invertir digamos, a imaxe da bárbara, da animal, non? Que serían os povos orixinarios que fan esas, bueno, como nas películas do oeste, non? Que son os que van ali decapitando xente, pois é darlle a volta a ese relato e facer que, pois iso, que o colonizador pase por ese proceso, non? De verse como que é. Entón, bueno, é un relato que, xa digo, ten uns anos, e, bueno, podo lervos algún anaco se queredes do texto de Taramancos. Por exemplo, digo eu primeiro, o relato fainos entender que como suxeitos brancos occidentais temos que estar dispostos a asumir que a outra ten motivos para odiarnos a nivel individual polo que representamos como colectividade. E un exemplo do relato di: vou collendo forzas para facerme menos indestrutível, este é o colonizador, este Pedro de Añazco, máis duro e menos perverso. Sei da miña condición de reo, das miñas culpas infinitas, da necesidade de purificar os retallos da miña alma, de pasar por este inferno como pasa o ferruncho vello pola formalia do ferreiro para sair limpo e brillante.
E, bueno, un relato que vos recomendo que leades, igual que os outros textos que están nesa parte final do libro, que todos teñen, pois, unha... Pois está Abril, de Luz de Arriba, xa vemos Palmeiras, de Ana Cabaleiro... Que máis hai? O de Antianara, no. Sí, o de Antianara, naquel lugar, o de Eu son o monte, de Sara Guerrero, que, bueno, son todos exemplos de que temos xa na nosa literatura e que nos dan outra visión, non? Outra relación. Bueno, non sei se... Orientalismo. Algo xa comentaches, pero... Sí, ese onte na presentación en Santiago, que tivemos que acortar porque había concentración por Palestina, pois estiven... Palestina. Claro, estuvemos precisamente falando deste tema do orientalismo, que, bueno, xa explicou Susana así un pouquiño, non? Se queredes leo vos a definición así estricta, e despois falamos un momento dese tema tamén. Bueno, pois o orientalismo, di esta parte do libro. Cando Edward Said publicou a súa obra Orientalismo, en 1978, abriu unha fenda no discurso colonial maioritario que circulaba en Europa ata ese momento. A súa obra non exploraba a colonización como proceso militar e económico, senón como unha práctica discursiva de creación da outra, da súa alteridade e subalternidade para beneficio do suxeito hexemónico colonial. O seu foco centrábanse en como dende as potencias occidentais se foran creando estereotipos sobre o Oriente, un construto feito a medida das ambicións destas potencias. En particular, centrábase na literatura e nas imaxes como elementos fundamentais dese proceso. E claro, onte falábamos, bueno, Edward Said foi un autor palestino, e falábamos un pouquiño, reflexionábamos sobre como aínda hoxe as imaxes do orientalismo seguen xustificando as agresións bélicas, non? Pois os povos atrasados, que están mediatizados por unha religión retrógrada, utilízase sempre a idea dos dereitos das mulleres e dos dereitos, por exemplo, do colectivo LGBT para xustificar, non, esas agresións bélicas. Como dicía agora na cita, pois o interesante de Said é que nos ensina como todo iso se xustifica porque previamente se crean unhas imaxes, non? E iso tamén o vemos aquí pois, co tema migratorio, non? E como se van creando unha serie de estereotipos que son os que permiten despois discriminar as persoas concretas. E, bueno, aquí en Galicia temos un orientalista de libro, o sea, un orientalista avant la lettre, porque xa existía él antes de que existise o concepto, que non sei se tedes algunha idea de quen é. Non sabedes un señor de Ourense que facía yoga? Risco. Claro. Pois Vicente Risco é un orientalista de libro, non? O sea, podemos ler a Said e ver o que explica, non? De como se crean esas imaxes. Pois, por exemplo, fala de como o Oriente é un espazo perdido no tempo. O sea, para o imaginario occidental, o Oriente é algo, bueno, pois como as películas, eu sempre digo, as películas de Egipto, que pasa en Egipto? As momias e tal, non se fala da primavera árabe, ou esas cousas non, son imaxes que quedan aí como se eses lugares non tivesen unha evolución histórica, non tivesen as súas propias historias, non son lugares perdidos no tempo. E o interesante é que sempre actúan como un espello, non? Pois iso, Vicente Risco, aparte de facer yoga, escribiu un libro sobre o Oriente, no que dicía cousas que por iso é interesante o que falábamos antes. Escribiu cousas como as seguintes, a ver se atopo aquí a cita de Risco aquí. Bueno, para que vexades un pouquiño tamén a motivación de escribir este libro, vale? Risco, ben, sabemos que é un dos fundadores, digamos, do nacionalismo galego, un dos pais, non, do nacionalismo patriarcal galego, o que defendía para Galicia, bueno, todo o traballo moi meritorio que fixo, pois a etnografía e tal, pero cando falaba do Oriente dicía o seguinte: en Oriente non hai naciones, los orientales, concepto que inclúe dende Pakistán a Marrocos, los orientales se diferencian por la raza, por la religión, por la lengua, por las costumbres. Es cierto que los partidos que defienden la independencia de aquellos países frente a la dominación o influencia europea, lembremos que estamos en pleno periodo colonial, se llaman nacionalistas, pero esta palabra, lo mismo que la idea que representa,
son cosas importadas de Occidente, que solo comprenden unos pocos intelectuales, pon el entre aspas, europeizados. Entón, claro, a contradición de ti querer para a túa nación unha serie de dereitos e despois negalos a outros povos, xa nos dá a ver que aí hai algo que subxace, non? Ou a importancia que lle dá ao Oriente pois, como algo perdido no tempo e porque é o lugar onde naceu Xesucristo, non? Ele era un señor moi cristián, moi católico. Bueno, pois son esas contradicións nas que temos que afondar e traballar para realmente poder establecer as alianzas que supostamente nos interesa como povo, non? Establecer. Bueno, isto que parece así tan antigo, pois tivo máis... Non vou agora xa darvos todos os exemplos, pero bueno, temos algúns bastante recentes, pois dende un poemario de Cesario Sánchez Iglesias, que tamén vai polo Nilo e todo quedou ali detido no tempo, cando estaban, pois iso, en plenos procesos políticos no país, non? Ata esa figura do musulmán arteiro, do árabe arteiro, non? Que tamén se reproduce en bastantes novelas. Bueno, pois é digamos, unha constante que temos aí e que compre analizar, non? Porque non podemos alicerzar o noso nacionalismo sobre este tipo de bases, non? Un pouco, pois, a conclusión do libro tamén é que a nosa casa está construída sobre un río. Mentres non traslademos a casa a unha terra firme, pois esa casa non vai ser segura para todas as persoas que en teoría deberían habitala, non? Entón, bueno, creo que xa o podemos ir deixando aquí, non sei se queredes comentar algunha outra cousa. A min interesábame simplemente que comentaras por riba a cuestión precisamente do tropo tamén da migración a América, non? De como é construída, como moitas veces a figura do emigrante é construída pois, como persoa feita a si mesma que sigue adiante tal e cual e esquece a donde vai e as poboacións que hai neses lugares, non? E como eso aparece moito na literatura. Bueno, isto seguramente sexa un dos temas máis complexos, non? E que levanta máis bochas. Sí, por eso quería que comentaras, porque como é un dos máis polémicos así de... Sí, eu creo que ás veces non... Bueno, a min tamén cando escribín o libro preocupábame ou, como dicilo, penso que incomodarse é importante, porque é o primeiro paso para cambiar de posición, non? Lóxicamente, dentro do libro hai cousas das que se falan, como pode ser o orientalismo, que ao mellor nos parece algo menos presente, non? Ou que nos afecta menos, pero hai outras cuestións que sí que son moito máis sensibles, porque a nosa identidade nacional sí está moi construída con respecto a certos temas, e un deles é o da migración, non? Claro, volvendo tamén ao que falábamos antes, é importante entender neste tipo de críticas que a análise do que ti fas non invalida a dor, por exemplo, non invalida a explotación do Estado español. De feito, reforza a túa posición a hora de aliarte con outros lugares, non? Se falamos dos eólicos, claro, pois aquí temos ese problema, pero o problema máis grande está noutros lugares. Aquí non nos pegan un tiro se intentamos entrar nunha mina, nas Filipinas sí. E son as mesmas empresas que teñen as súas sedes ao final en lugares onde nós sí temos capacidade de decisión, non? Entón, esa idea tamén é a que subxace a crítica á visión da migración, non como experiencia, digamos, persoal ou familiar, senón como concepto que non permite analizar. Bueno, primeiro que aí entra de todo, porque por tema de tempo tampouco vou ler non a cita de Freixanes, pero bueno, el fala da épica esta das galegas, pois como a migración galega a América, que empeza a finais do século XVIII e chega prácticamente á década dos anos 50. Bueno, no século XVIII non se migraba, no século XVIII colonizábase, non se iba a migrar, íbase a colonizar porque a maioría dos territorios aínda formaban parte do Estado español ou portugués, non? Entón, hai que empezar aí a debullar os conceptos e despois tamén analizar que fixeron esas persoas. Non é o mesmo migrar a Suíza
dende Galicia, que emigrara a Argentina como persoa branca, que ven de outro lugar, ou os procesos que houbo de, pois, por exemplo, durante a colonización durante os procesos de emancipación da escravitude en Cuba, como se levou xente de Galicia para sustituir aí unha mão de obra e castigar e crear un país branco, non? Fronte á ameaza que había de Haití, que era a primeira república negra. Bueno, todos eses procesos históricos que temos que deixar de idealizar para poder realmente afondar nesas experiencias, non? Entón, cada vez que se fala da migración como algo pois simplemente da pobreza de Galicia, etcétera, etcétera, que, insisto, non invalida unha cousa a outra sen analizar que pasou despois donde outro lugar, que visións hai, pois dende, xa dicía, non é o mesmo Avilés de Taramancos, que sí que tivo convivencia, por exemplo, cos povos orixinarios e tamén escribe dende outra perspectiva, a outras novelas que temos na literatura galega, bastantes, que falan ou ben da experiencia do exilio, outras veces unha vanagloria da colonización, non? Como esta Cidade dos Césares, de Freixanes. Bueno, todas esas cousas hai que darlles unha voltiña, porque ao final pois acabamos creando aí un tropo que o que permite, e isto é o preocupante, é que manteñamos un discurso que di que en Galicia non podemos ser racistas porque tivemos unha experiencia migratoria. E creo que calquera persoa emigrante do barrio do Calvario seguramente teña bastantes cousas que dicir ao respecto. Entón, mentre sigamos idealizando a nosa migración sen reflexionar un pouco máis, non poderemos empatizar coa xente que migra e que ven as nosas propias sociedades. E, bueno, o tema do racismo e da cura migratoria, creo que tamén, se miramos a situación do pobo xitano, xa non creo que fai falta dicir pouco máis. Obviamente, pois en Galicia somos unha cultura cunha estrutura racista colonial como o resto das culturas europeas, pero eu creo que temos tamén, para min é importante que se traballe ese aspecto, porque temos máis esperanza de superalo que dende outros lugares. Eu penso que é moito máis difícil superar este tipo de visións dende a centralidade dun espazo, dun estado colonial, que dende a nosa posición. Entón, tamén é un libro escrito dende esa esperanza, non? De facer esa reflexión para establecer outras relacións tamén coa xente que está aquí. Pero, bueno, isto de que como migramos non podemos ser racistas, hai 2 semanas que o lin en El País. E claro, a min isto preocúpame moito, porque ao final tamén desautoriza as voces das compañeiras racializadas e migrantes. E hai outro punto nesa ollada heroica, porque eu tamén iso o escoito e reforzan, que é o de nos emigramos para traballar, para tal, para cual, non como estes, non como estes que veñen. Entón, sí que é importante de construir ese discurso, porque se está utilizando para criticar as migrantes que veñen, non? Ou para expulsalas. Entón, e iso escoito moi a miúdo, o de nos emigramos para traballar, para poñer un negocio, para sacar adiante, para tal. Que é verdade en moitas persoas, pero hai que darlle unha volta, non? A esa construción desa heroicidade. Claro, que a ausencia dunha reflexión crítica impide a empatía. O sea, ti non podes empatizar mentres non faz un análise tamén dende que posición falas, dende, pois iso, unha visión máis crítica do teu papel nos espazos. Bueno, tamén no libro eu mesma tamén analizo, por exemplo, obras miñas, como son recibidas ou como foron escritas, porque penso que ese proceso é necesario para que, pois iso, non permitamos, sobre todo nun momento de racismo exacerbado, afán antimigratorio, odio e xenofobia, non podemos permitir que a migración galega sexa utilizada, instrumentalizada como idea para discriminar outras persoas. Eu creo que aí sí que temos unha responsabilidade colectiva de non permitir que ese discurso se asente. E se queremos respetar tamén as nosas persoas migrantes, as persoas galegas que emigraron, creo que forma parte tamén dese mesmo proceso. Non podemos permitir esa idealización e que agora se utilice para silenciar as violencias que se exercen contra outras, que, bueno, creo que non fai falla facer un estudo moi detallado para ver cal é o discurso xeral que existe na sociedade en Galicia e en xeral en toda Europa neste momento con respecto ás persoas migrantes, non? Mira, este libro que é xa reedición, claro. Como foi acollida a primeira edición aquí? Porque hai moitas persoas
non? Bueno, aparecen autores e autoras actuais, non sempre a crítica neste sentido será ben recibida, e sobre todo, non digo a nivel persoal de cada unha das persoas individualmente, sino sobre todo na academia, quero decir, é unha reflexión que se trasladou ao mundo académico, ás universidades, á crítica literaria, ou non tivo repercusión aí. Pois eu a sensación que tiven así de maneira moi xeral foi como de un pouco que dicía Susana ao principio, como algo que se necesitaba, como unha ferramenta. Sí que, bueno, claro, que habería moito que falar, non? De que falamos cando falamos de espazo académico, de espazos de poder, aí, bueno, pois o mellor non, aínda non tivo unha repercusión tan grande, pero sí que dentro deses espazos hai persoas que sí que precisaban deste tipo de ferramentas para empezar ou continuar certos procesos, non? Hai un par de semanas estive na Universidade de Santiago en Historia, onde había pues, unhas alumnas de doutoramento que xa estaban intentando traballar nestes temas e que organizaron unhas xornadas e, bueno, pues, entre outras persoas, lóxicamente, tamén estivemos falando do libro, destas cuestións. Entón, a miña percepción é máis de acollida que de hostilidade, en xeral. O sea, despois, obviamente, pois sempre hai, pois iso, incomodidades ou reticencias ou non querer repensar certas cuestións, pero mesmo penso que cando estivemos en Cataluña, non, que a mellor estes debates son máis complexos ou teñen outras arestas, sí que o libro tamén, ao ser unha ollada oblicua, non, que viña dende outro lugar, tamén axuda, non, a que se falen certos temas, porque, bueno, a mellor ali asentados serían como máis, levantarían máis bochas ou crearían máis reticencia, non? Sí. Pero vir dende un terceiro espazo tamén, o libro non se traduciu ao euskera, pero sí que hai máis dun ano me convidaron a falar, porque, bueno, hai unha persoa ali que ás veces traduce pois, os meus artigos do Nos ao euskera, bueno, foise creando aí unha rede que, de feito, despois foi como chegou ata Aida e ata Polen. Bueno, pois son debates que son importantes para todas as nosas nacións e para todos os nosos povos, e que o libro pois, xa non é só o que trascende en Galicia, tamén pois, noutros lugares onde axuda a acompañar certos debates, non? Entón, penso que, bueno, a min como galega, que sempre parece que imos como así o rebufo ás veces, non, de certas cousas, para min é moi importante, por exemplo, a traducción ao catalán ou estes debates que se están dando tamén no espazo euskaldún, porque, bueno, axuda, non, ou ser o obxectivo do libro, a pensar tamén dende unha óptica conciliatoria, dende unha óptica que nos axude a, pois iso, a facer esa autocrítica necesaria para, dado que sempre dicimos, non, que Galicia pois, é un pobo que ten irmandade, non, que é así de facto tamén en moitas iniciativas cívicas, pero no discurso hai que entrar un pouquiño máis para que iso sexa unha realidade, que eu estou certa de que aínda non o é. É unha lectura, unha cousa que me parece que é importante no libro e que se percibe, creo, é que non hai afán acusador, non? Porque precisamente como hai un enmarcamento teórico en cada un dos capítulos, se explica, non? Pois o concepto, a idea, e despois o que se fai é colocar exemplos, ti podes, se tes unha mente aberta e non buscas o enfrontamento, evidentemente, non? Eu creo que se pode ler perfectamente que non hai, non, ese interese de vou a por ti porque ti escribiches aquel libro, vou a por Vicente Risco ou vou a por tal, non, senón que están insertados en un contexto, non, eses exemplos. E máis, hai persoas que aparecen, que eu citaba, non? Que aparecen en un capítulo con un texto que está colocado como un exemplo negativo do que non se debe facer, en outro capítulo como un exemplo positivo, non? A mesma autora, non? Que neste caso é Ana Cabaleiro, non? Porque, pois, en un capítulo aparece un texto dela como unha mostra do que ao mellor non deberíamos facer, e en outro como exemplo de boa práctica, non? Entón, eu creo que, evidentemente, podemos picarnos e incomodarnos, non? Se nos vemos citadas aí, que cada quen é libre, non? Incomodarse non é malo, picarse sí, porque nese sentido de tomalo como algo persoal, pero eu creo que ti, cando leades o libro, eu creo que
que eu non percibín esa cuestión, non así desa maneira, precisamente pola contextualización que hai, non? Porque está todo moi inserido nun análise de tropos e de tópicos e moi ben explicado. Bueno, que o obxectivo final, e aquí temos unha gran crítica literaria, o obxectivo final é falar dos textos. A min as persoas neste contexto concreto non me interesan, é dicir, e creo que tamén está explicitado como tal, o sea, eu non escollín o texto máis significativo, sino que son textos que circulan, que forman parte do noso canon literario, das nosas lecturas, están nas nosas librarías, e o obxectivo non é falar das persoas, das autorías non é relevante. O relevante son os textos porque son os que constitúen o discurso e o pensamento. Entón, por iso a miña pregunta é sobre todo enfocada a iso, a como que repercusión pode ter na crítica literaria posterior, o que ti dicías, en que as persoas que fan crítica literaria abran os ollos e vexan de outra maneira os textos cando vayan a analizalos. Un pouco o que ti comentabas. A min é o interese que ten o libro, non? Que nos dé ferramentas para ler mellor e para escribir mellor, e que pensemos un pouco cando, por exemplo, eu que como autora, non? Eu agora cando me penso un texto ou estou pensando unha obra, dou unha volta a ver se non vou meter a pata, non? É que hai que facelo, porque non podemos meter a pata, é dicir, non debemos facelo, non? E evidentemente temos a educación que temos e a historia educativa que temos e a historia cultural, pero creo que precisamente unha grande ferramenta o libro, por iso ao principio decía que me parece un libro de lectura obrigatoria, porque nos permite ler mellor e se escribimos, escribir mellor, non? E nese sentido, para min é moi recomendable. Independentemente de que fora un tema que a min xa me interesaba e que sempre estou chorando que me traduza cousas porque eu choreille por Spivak, choreille meses e anos porque me traducira os artigos de Gayatri Spivak, porque eu non os daba lido en inglés, teño ese defectito que non dou lido ben en inglés, e claro, me faltaban así estas autoras, non? Pero independentemente dese interese precisamente meu persoal, eu creo que sí que é un libro moi necesario por iso, e moi útil, non? Bueno, pues con estas y ya palabras está, así queda ra, ¿no? Ahora todos acompañan. Tan favorables que podemos decir. Pues nada, grazas por estar aquí a Cartabón, y bueno, no sé si queres decir algo así para pechar. Pues nada, pues iso, grazas por participar e por estar aquí, a Susana e a Aida, lóxicamente, por acompañarme. E nada, vémonos. Así, se me devolvedes as tarxetiñas, perfecto, que así as reutilizamos.